propuseronme contarvos un poquinho como é o emprego da, do galego na ciencia, pero decidín contarvos como é o emprego do galego na miña vida. Iso que me fascina as palabras, como son capaces de explicarnos e de traer cando a eh as nosas orixes, de algunha forma de describir eh por que estamos aquí. Nos estamos dando un consello, se queres coller collo e se non queres coller ou non collas, pero nos estamos che dicindo como podes mellorar. Porque un neno ou unha nena nunca ten un problema de comunicación, ca lingua, ca lingua galega, cando está facendo unha actividade que lle interesa. Eh non son os únicos amigos que teño, obviamente teño moitos máis amigos cos que, que podo falar galego de forma natural e o que é máis feliz me fixo foi que eles mesmos empezaron a falar jallejo gracias a miña iniciativa, non? Entón, entendendo a música pop como iso, como un produto para chegar ao público, levános ao tema que nos interesa, que é a influencia que isto ten sobre a xente. Claro, que ten que ver isto coa normalización lingüística. Este foi o mar e non pescou nada. Este foi o mar e pescou unha pescada. Este quedou en terra e lavou unha ben lavada. Este quedou en terra e fixo unha caldei